Sen data no horizonte, pero coa vista posta nos portos da comarca. Sobre a mesa un proxecto de creación dun museo aire libre repartido por todos os portos mariñeiros do Salnés. A idea da mancomunidade é espallar unha serie de paníns informativos con códigos QR para que o visitante poida coñecer a actividade mariñeira do presente e do pasado. Outro dos proxectos nos que estamos traballando a nivel de turismo que é o de museos ao aire libre que queremos usar nos nosos portos, non? Convertir os portos, neste caso, en museos. Este non é o único museo que quere crear a mancomunidade. O outro proxecto, un museo virtual no que se publicarán todas as digitalizacións dos elementos patrimoniais da comarca. As últimas pezas que xa forman parte do arquivo incorporáronse ao longo desta última semana, e todo grazas ao alumnado do Obradoiro de Digitalización Documental que hoxe foi clausurado. Traballaron en simultáneo en Meaño, Vilanova e Meis. Desde o principio estuvemos a toma de contacto cos escáneres e máis cos escáneres en horizontal e máis con este para as pezas grandes e cos documentos que estuvemos en Vilanova. Foi unha aprendizaxe bastante fácil e de bo manexo. Nesta acción formativa participaron 8 persoas, das que o 75% son mulleres que aprenderon a inmortalizar o patrimonio histórico e cultural. Este é un paso máis dentro das accións formativas deste Plan Integrado de Emprego, que é unha formación moi específica, por eso solamente participaron 8 persoas, pero estou convencida de que tamén é un nicho de mercado moi importante porque hai poucas persoas que sepan traballar en este ámbito. Entonces, como sempre, dolle as gracias á Consellería por apoiar a mancomunidade neste plan. A Xunta pola súa banda salienta o futuro deste sector que se viu acelerado pola chegada da pandemia. Estímase que polo menos o 40% do PIB europeo estará digitalizado a finais deste 2021 e todos os sectores industriais demandan novos perfis profesionais relacionados coa migración ao mundo digital. Salientou tamén a formación individualizada que recibiron cada un dos alumnos que participaron neste curso, permitindo enfocar o seu futuro laboral cara onde eles queren.